Hola, buenos días. Bueno, como sabes, lo que hemos hecho en las sesiones de salud pública, en esas sesiones técnicas, es abrir las sesiones no solamente a los profesionales de salud pública, sino que huyendo de la endogamia, también queríamos conocer qué se está haciendo en otras direcciones generales o qué proyectos se están llevando a cabo, tanto en Consellería como en el Servicio Gallego de Salud. Y en este sentido, la sesión de hoy, que es los estándares y buenas prácticas de la utilización de Janus 5, probablemente incidiendo en la importancia de esta evolución de esta herramienta que sabéis que es la historia electrónica, que va dando un paso más hacia adelante, ¿no? Nos acompaña, como os decía, Felipe García Calvo, que es el jefe de Servicio de Historia Clínica y Codificación de la Subdirección General de Reforma Sanitaria, que pertenece a la Dirección General de Planificación y Reforma Sanitaria, que, como sabéis, lidera Sofía Liñares, y que, bueno, Felipe es graduado superior en gerontología por la Universidad de Santiago de Compostela y también es máster en gerontología por la Universidad de Santiago. Y Felipe tiene experiencia en dirección porque ha sido subdirector subdirector de área sanitaria en la gerencia de Santiago de Compostela. Y por otra parte, pues también está Chelo Benito Torres, que es técnica de la Dirección General de Planificación y Reforma y que es licenciada en Medicina y Cirugía y es especialista en geriatría y también experta en bioética sanitaria y que, bueno, a la que conozco bien y sé de su buen trabajo porque trabajamos juntas durante una temporada en asistencia sanitaria. Pues empezamos, si os parece bien. Cada día máis de 30.000 profesionais sanitarios en Galicia dependen da historia clínica electrónica para tomar decisións críticas. Pero, cantas veces atopamos información desactualizada, rexistros duplicados ou datos que simplemente non aparecen donde deberían? Cantas veces perdemos tempo buscando información ou corrixindo erros que podían terse evitado cun rexistro estruturado e correcto? Isto non é un reto técnico, é un problema que afecta directamente á calidade asistencial, a seguridade do paciente e a eficiencia do noso traballo. Por iso, hoxe non estamos aquí para falar dunha actualización de software. Estamos aquí para falar dunha transformación real no xeito en que gestionamos a información sanitaria. Bo día a todos os que nos seguides en directo e aqueles que o facedes por video streaming na canle da Escola de Saúde Pública. Quero agradecer á Directora Xeral de Saúde Pública e a toda a Dirección Xeral por organizar este espazo de intercambio de coñecemento. Un espazo clave para fortalecer a cooperación entre distintos ámbitos asistenciais. E iso lévanos á pregunta central desta sesión. Como podemos garantir que cada paciente reciba a atención máis eficiente, personalizada e oportuna no momento que a precisa? A resposta está clara. Precisamos ferramentas que integren procesos, que optimicen recursos e que permitan traballar con precisión e enfoque nas persoas. Janus 5 é moito máis que unha evolución tecnolóxica, é unha oportunidade para mellorar a interoperabilidade, a organización da información e a codificación clínica. Pero a súa eficacia depende de nós, depende do uso correcto e estandarizado. Nesta sesión exploraremos os estándares e boas prácticas que farán que Janus 5 cumpra co seu verdadeiro potencial. Ofrecer unha historia clínica máis estruturada, accesible e útil para todos os profesionais. Ora imos directamente co primeiro punto. Por que é fundamental seguir estándares en Janus? Como decíamos ao principio, cada día máis de 30.000 profesionais sanitarios en Galicia dependen da historia clínica electrónica. Enfréntanse a problemas como a información desactualizada, rexistros duplicados ou datos ausentes. A solución? Seguir estándares para mellorar a seguridade evitando erros e imprecisións, para incrementar a calidade asistencial, historias máis completas e fiables, e para optimizar a eficiencia, menos tempo perdido, máis tempo para estar co paciente. Que pasa cando non se siguen estes estándares? Pois atopámonos con información fragmentada, rexistros duplicados ou sobrecarga e pérdida de tempo. A foto que tedes nas imaxes corresponde ao árbore dun paciente real en Janus 4. Este quen vos fala. Por circunstancias vitais e persoais, ao longo destes anos, recibín asistencia sanitaria en distintos puntos polo mismo problema de saúde. E vivín en primeira persoa as dificultades para ter unha continuidade asistencial, no rexistro de información e probas duplicadas.
Se queremos evitar estes problemas, debemos asegurarnos que Llanos 5 se usa de xeito correcto e estandarizado. A solución é SNOMED-CT e boas prácticas no rexistro da información. Por que SNOMED-CT? Imaginadevos que sodes responsables nunha sección de bebidas dunha grande superficie comercial e tendes que clasificar todas estas. Como faríades? Pois ben, en función do sistema que usedes para organizar as bebidas, obteríades diferentes resultados. E isto é exactamente o que ocorre cando falamos de sistemas de clasificación e terminoloxía clínica. Se usamos IAP2, a organización será sinxela e rápida. Agrupamos as bebidas en grandes categorías para ter unha visión xeral. Auga, refrescos, zumes, bebidas alcohólicas e outras. Se utilizamos pola contra CIE10, teremos unha visión máis detallada de cada unha. Auga embotellada en cristal ou en plástico, auga con gas en gas, auga de baixa mineralización. Os refrescos podíamos clasificarlos a súa vez de laranxa, de limón, de cola, os zumes en naturais ou concentrados, as bebidas alcohólicas en viño branco, viño tinto, distintos licores, e sempre teríamos tamén en CIE un caixón de outras. Se vos pregunto agora onde clasificaríades esta mal chamada bebida enerxética, moitos de vos optaríades pola sección de refrescos e outros pola propia sección de outras. Esta é a clave fundamental entre uns sistemas de clasificación e o que nos aporta SNOMED-CT. Se aplicamos SNOMED-CT a esta descripción desta bebida, teremos unha bebida enerxética da marca X, unha composición principal, poderíamos saber se ten cafeína, se ten azucre ou se contén edulcorantes. Esta é a principal diferencia, como decía, entre un sistema de clasificación e un sistema de terminoloxía clínica. Os sistemas de clasificación nos permiten, como CIE10 e CIAP, ter unha visión clara do bosque, e os sistemas SNOMED nos permite ter unha visión clara e detallada de cada árbore, de cada individuo. Que incorporamos en Llanos 5? Pois incorpora este servidor terminolóxico SNOMED, e a diferencia das clasificacións que viñamos facendo a toda agora, porque as clasificacións teñen reglas que requiren entrenamento. Teñen estas categorías residuais, outros, e requiren que os usuarios que as manexan coñezcan e teñan accesibles as reglas. A diferencia sustancial con SNOMED é que SNOMED non ten reglas de uso e non precisa un adestramento. Definen con máximo nivel de detalle as categorías sin categorías residuais. E podes empregar un buscador simple, como despois nos explicará, veremos con Che. A incorporación de SNOMED a Llanos 5 está disponible para todos dende o 2 de xaneiro deste ano. Aporta unha codificación clínica precisa, unha interoperabilidade entre distintos ámbitos asistenciais, primaria e atención hospitalaria, pero tamén entre distintos sistemas de saúde. Permite unha mellor análise epidemiolóxica e optimiza a asistencia sanitaria. Como organizamos esta información en Llanos 5? Pois en torno a unha entidade principal, que é problema de saúde, que a súa vez podemos clasificar en agudo ou crónico, que veremos con Chelo, e 6 entidades satélite, que van de signos e síntomas, procedementos, revisión de saúde, programa social, Consello de Saúde ou trámite administrativo. Como afecta Llanos 5 esta nova actualización á nosa práctica diaria? Pois temos un acceso máis rápido e estruturado á información, temos menos tempo administrativo, polo tanto ganamos tempo para a asistencia, conseguimos diagnósticos máis precisos e damos continuidade a mellor continuidade da asistencia. Con Llanos 5 os profesionais podemos centrarnos máis na atención ao paciente e menos en buscar e correxir datos. Pero tamén ten beneficios para os pacientes, atención máis segura personalizada, menos erros por datos duplicados, seguimento eficaz en enfermidades crónicas, como falábamos do caso do que vos falaba o meu persoal, evita probas e consultas innecesarias. Isto tradúcese nunha mellora directa na seguridade e na calidade de asistencia. En definitiva, con Llanos 5 conseguimos unha historia clínica máis accesible e organizada, con SNOMED-CT facilitamos os diagnoses exactos, optimizamos o tempo de asistencia e temos unha información estruturada e interoperable. Como vedes, Llanos 5 non só mellora a organización dos datos, senón que tamén facilita o traballo dos profesionais e mellora a experiencia dos pacientes. Vamos a ver ahora con Chelo como aplicar estas boas prácticas para garantir que todo ese potencial se traduzca nun uso eficaz de Llanos. Cando queiras, Chelo. Bueno, moitas gracias, Felipe. Hola a todos. Pois a min toca a parte máis bonita, que é a parte máis práctica. Isto primeiro que vos mostramos é Llanos 4, conocedelo todo. Isto é un caso real dun paciente, era un paciente maior,
pero que tedes no lado izquierdo os CIAPs, os códigos de primaria, e aí podedes ver, hombre, que algunha patoloxía parece que habría, como úlcera crónica, inmovilismo. Sin embargo, se vamos a un informe de alta deste mismo paciente, mirade, tiña unha hipertensión, unha dislipemia, unha diabetes mellitus, unha infección auricular. Que quero decir con isto? Que moitas veces en primaria, cos TIAPs, que son bastante inespecíficos, o médico conoce o paciente e non ten ningún problema. O problema ocurría cando o paciente, o médico de primaria cambiaba, ou ben iba a urgencias ou iba a unha consulta. Isto ahora resolvese bastante ben con Janus 5, como ahora vos vamos a mostrar. Sí, pasas así. Aparte, gustaríame decir tamén unha cosa, e antes veíamos co caso de Felipe en concreto. En Janus 4 tes por unha parte historia de primaria, por outra parte a parte do hospital, e dentro do hospital tes que ir a cada unha das áreas sanitarias, a cada hospitalización, a cada consulta externa. Janus 5 obvia tamén isto. Toda a información se asocia en torno a problemas de saúde, bueno, as entidades que antes vos comentaba Felipe. Entonces, que vedes a mão dereita? Información do paciente. Mirade, esta información configurable é bastante similar ao que tiñades en Janus 4, incluso podedes telo aberto, cerrado, non ten maior problema. O novo é moi importante, que era o que o fixedes ben, no lado izquierdo. A partir de agora, no lado izquierdo está, de arriba para baixo. Bueno, primeiro registros de hoxe, que é o que lle estás facendo ao ese paciente en esas 24 horas, pero de aí para baixo. Alerxias aparecen sempre abertas, sempre visibles. Debaixo, antecedentes familiares, debaixo, os antecedentes personales e debaixo os problemas de saúde. Ya nos 5 os problemas de saúde teñen que estar en SNOME CT. Depois vamos a explicar como se fai eso. Cando vos escribides, vedes aí con a flexiña que os estamos marcando a nota 8, dame igual un curso evolutivo dun ingreso, dunha consulta externa, ti escribes a nota e xa tes unha botonera que che permite directamente prescribir o fármaco, acceder a escalas, a variables, a Gardano e non sei se me queda algo máis, ampliar peticións. E facer as peticións, a máis importante, mira que se me estaba olvidando. E todo eso desde aí mismo. Ahora, se me pasas a seguinte, Felipe, imaginadevos un paciente que vende Janus 4, vale? E vedes aí onde pon información pendiente de vincular a problema de saúde. Aí temos todo o que vende Janus 4, non se perde nada. Este é un exemplo, a anterior pantalla estaba libre, aquí pusemos 4 diagnósticos, 4 CIAs que veñen de primaria, para que enseñarvos como teríades que pasalo a SNOME CT. Sería, por exemplo, a diabetes, vale? A primeira, clicaríades nese lapiciño e xa xe di a que problemas de saúde o querrías vincular. Daslle novo problema de saúde e xe di que a diabetes, ves? Esa dai, da de saúde arriba, clica, e xa xe di en SNOME que diabetes mérito non insulina independiente se relacionaría con que SNOME. Ofrécese, en ocasiones ofrécese varios, en este caso ofrecemos un. Ti elixes o que queres, daslle a agardar, como pon a flexiña, e xa tes. Bueno, espera, sí, porque vos explicar unha cousiña máis que me estaba olvidando. Antes decíamos, Felipe, que os problemas de salud podían ser agudos, teñen unha vixencia, en principio, de 180 días, o sea, 6 meses. Para unha serie de patoloxías, outras están identificadas como crónicas, tal cual o caso da diabetes, e hai outra cousa moi importante, diagnóstico non confirmado, que vos lo vamos a explicar agora. Dito isto, diabetes mellitus, vedes que sale como crónico por defecto, que conste que o podedes cambiar, vale? Pero bueno, por defecto ben marcado así. Dades a guardar, e xa tes a diabetes mellitus en SNOME CT, sin máis, o sea, simplemente darlle o lápiz, elexir o SNOME, darlle a guardar e xa está, non ten máis. Ahora vedes que tamén a enfermedade pulmonar obstructiva e a gripe xa pasamos a SNOME para non perder máis tempo, e agora vamos a enseñarvos como se fai unha insuficiencia cardíaca. Imaginate un médico que está ante un cuadro dun paciente e sospeita unha insuficiencia cardíaca, pero mira, non estou seguro, vou pedir o dímero D, voulle pedir unha placa, voulle pedir, pero ten unha alta sospeita. O que faríamos nese caso, bueno, daríamos o lapiciño, ven de Janus 4, daríamos xa novo problema de saúde, sale insuficiencia cardíaca, mirade todas as opcións que te dá. Que sea unha insuficiencia cardíaca sin máis, unha congestiva, sistólica, ti marcas a que consideres e lle das a guardar. Aí está. E en este caso, queríamos, a insuficiencia cardíaca está dada como crónica, imaginade, como vos decía, que duda si pode ser ou non, pode marcarlo, ves? Como diagnóstico non confirmado, dalle a guardar, e mirade como se ven Janus 5, de color magenta e con un interrogante.
E vamos deixar unha cousa clara, non se trata de cada vez que se me ocorre unha cousa poñela aquí como un diagnóstico de sospeita. Diagnósticos de sospeita é cando a sospeita é moi alta, vas facer probas pensando que ten eso, entón introdúcelo, vale? Por exemplo, un cambio dunha veita intestinal é unha anemia, é unha sospeita dun cáncer de colon. Aí podrías poñelo. Para quitalo é tan fácil como darlle o clic donde puxemos que tiñas a sospeita, vamos, que poñías como duda, quítalo, dades aí outra vez e xa aparecería de color azul como un problema de salud máis. Non ten máis. Imaginadevos que, ademais, comentónos varias persoas. Imaginade que estades escribindo unha nota sois, un curso evolutivo, e queredes guardalo. Simplemente, con que seleccionedes un ou máis problemas de saúde, ti podes asociar unha nota SOI a un problema de salud, a 2 ou 3, e simplemente clicar, mira, cando se clican poñense amarilliños, e todo o que escribides na nota SOI xa queda unido a ese problema de saúde, non hai nada máis que facer, vale? Imaginados, imagino que varios estades pensando, e que pasa se non sei o problema de saúde? Non sempre os pacientes veñen porque teñen xa un EPOC, unha diabetes, a veces veñen porque teñen un dolor nun ollo, porque teñen un dolor de cabeza, vale? Entonces, hai unha serie de entidades que antes nombraba Felipe, que agora vos vou contar un poquinho máis. Que pasa cando un paciente ven, eso, sin un problema de salud, por exemplo, por un síntoma ou un signo? E vamos poñer, por exemplo, un exemplo dun dolor de cabeza. Puxen abaixo o dolor de cabeza, doulle ao buscador, non teño que saber nada máis do que cefalea. Cefaleas hai varias, dentro destas hai cefaleas que si son problemas de saúde, pero dichas o sistema, ti non tes que sabelo, vale? Por exemplo, unha cefalea migrañosa, unha cefalea postraumática, bueno, esa síntoma de signo, a cefalea tensional, problema de saúde, unha cefalea sin máis, ti vas hoxe por un dolor de cabeza que mañá non tes, sería un síntoma e un signo. Podrías ter esa cefalea asociada a problema de saúde ou podes telo solo. Donde se ve cando tes o niño? Cando non asocias a un problema de saúde. Aquí é cando asocio un problema de saúde, a cefalea, pero se non o quero asociar porque non sei cal é a causa, isto é moi importante que o teñades en conta, todo en Janus 5, colocado cronolóxicamente, está en eso que se chama atencións previas. Todo, cronolóxicamente. Arriba, máis reciente, hacia baixo, máis antigo. Todo. Aí tedes os dous exemplos que vos poñíamos. Dolor de cabeza, que podía estar asociado a problemas de saúde, e o que vedes por abaixo, un azuliño. Arriba, o dolor de cabeza asociado a un síntoma e un signo. Voume parar un momentiño máis nas 7 entidades. As 6 problemas de saúde xo contamos que vos decía Felipe. Vamos a ver, problemas de saúde son diagnósticos médicos, vale? Síntomas e signos é cando o paciente nos ven por un dolor do ollo, un dolor de cabeza, non sabemos a que corresponde, deixaríamoslo aquí. Procedimentos, retinografías, espirometrías, o que vos querades, iría ali. Revisións médicas, que se vai chamar ahora revisións de saúde. Aquí vai estar a revisión do neno sano, porque sí que vos pode pasar dun paciente que veña e non teña unha patoloxía, vale? Como é un neno sano, iría aquí, a revisión de neno sano, a revisión bucodental, un adulto sano que tamén ven para que lle fagas unha analítica, introducirías aquí. Problemas sociales, isto xa tedes claro, tanto para traballadores sociales como para todos os demais. Consellos de salud, por exemplo, para deshabituación tabáco, a anticoncepción ou trámites administrativos. Dentro dos filtros, mirade que hai por fechas e hai unha serie de filtros máis e entre estos están a especialidade. Por exemplo, e aquí se di as especialidades que as que tuvo o paciente contacto estando máis arriba a última vez que tuvo contacto é a última fecha. Entón eu sabría que estuvo en atención primaria en esa fecha. Por exemplo, cardioloxía en outra. E podría ir aquilo que me interesara. E vedes tamén que, entre outras cosas, é servicio, hai categorías. Aquí podría ir un fisioterapeuta a ver o que escriben os fisioterapeutas, un psicólogo o que escriben os psicólogos. Digamos que temos unha serie de filtros e gracias aos cuales podríamos acceder a toda a información. Con isto que queremos dito todo isto, animarvos a usar Janus 5, canto antes usemos todo. Antes vamos ter millores resultados e máis beneficios, e, bueno, queríamos tamén deixarvos aquí un correo co que podes desconectar en caso de necesidade. soporte.implantación@sergas.es. Moitas grazas. Gracias.